¡Hola, no, hola! No, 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 no. A verdade é que cando un medio pecha é unha perda, é unha perda porque hai uns profesionais que non atopan un público, un público que non atopa un foro onde se ve representado, onde falar. Non? Pero por outra banda, sin ser darwinista e sin ser especialmente evolucionista e todo isto, penso que é un paso máis, é un paso máis dunha, dun momento de transición no cual un xornalismo bello desaparece porque precisamente deixa de ser o vehículo para falar e para ser enfalados. As crises traen sempre o millor a nivel individual e a nivel colectivo. Eh, non o momento mesmo da crise, pero si sí, ese relanzamento non? De, dun mesmo dunha sociedade ou dunha, dunha empresa, dunha... eu que sei. Eh, estamos no mellor momento posible eh, para experimentar, para, para abrir novas cangles, para, para atopar novos temas e novos públicos para revitalizar unha función de servizo social e de, e de progreso, entendido non como crecemento, pero sí desenvolvimento. Non? De, eh, nunca, nunca houbo máis discurso presente na esfera pública, nunca houbo tanto conflito, nunca houbo tanta falta de control sobre ese conflito e sobre ese discurso, co cual, bebidos sexan estes tempos, eh, e a xente e as iniciativas capaces de dar conta del. O peor de xornalismo no Estado español, eu penso que é, é sobre todo en comparación, eh? e en comparación non con, con outras democracias desenvolvidas do noso entorno, senón incluso con, con sistemas eh, democráticos imperfectos ou ainda, aínda en transición, non? como é Latinoamérica, sobre todo en comparación con Iberoamérica. Non? Eh, un dase conta que, que este país eh, tense creído moitas falacias, moitas, moitas mentiras e que aínda vive delas. Non? Unha delas foi aquelo de que a transición fixeron un parlamento de papel. Non? Eh, claro, cando cando un parte diso eh aceita o como bon, incluso emprega esa expresión como como legitimación profesional, empresarial, non se está dando conta de que está indo en contra da teoría da democracia. O a prensa é un cuarto poder, non pode ser un terceiro poder, aínda menos ten que substituir a un a, un, a, unha cámara de representantes. Ainda menos ten que, ten que servir de voceiro dunha representación parlamentaria que non esgota en absoluto a representación da opinión pública. Ainda menos tense que arrogar ese papel. Non? Eh, eh, é terrible, é terrible os, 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 o imaginario profesional desta profesión. Unha profesión que eu lembro que cando eu estudaba xornalismo, aínda quería ser xornalista e todo aquelo, non? Eh, naqueles seminarios dos grandes xornalistas da, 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 da transición, eles partían da mentira, da automentira, decían que eles nunca lles censuraran. É, é tal absurdo que un profesional da libertad de expresión non se sinta censurado cotidiamente, ben sexa porque non hai eh, carteiras publicitarias para apoiarte, ben sexa porque non tes os recursos económicos eh, a túa eh, investigación xornalística ou o teu discurso non produce suficientes réditos empresariais ben sexa porque tes un ignorante hein, e, e mira que os hai nas redaccións como xefes ignorante quero dicir xente que non sabe que, ou, que, ou que está presa e condeada por unhas rutinas profesionais en fin, encima aprendidas nun réxime con falta de liberdade e, sin autonomía profesional ninguna. Esto, é terrible e, eh, e é lógico que cando xurden novas xeracións que, en fin, que, que non votaron a Constitución de 78, pois pues actualmente toda a xente que non ten 57 anos para arriba non votou eh, claro que non viviu daquele ambiente de consenso máis baseado, un consenso que sempre se baseou moito máis no silencio e na censura que, no, que, que na argumentación explícita eh, e a asunción dos limites do que era factible eh, e a argumentación de que non se podía ir máis a logo ainda que fose desexable, non, non. Aquí foi a celebración duns pactos de silencio que, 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 que son, claro, antítese do que é un, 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 un modelo profesional dunha democracia aberta. Non? E non é... Non é, non, non é Non é unha, unha coincidencia que este país sexa dende hai unha década, dende 2004, cando a xente utilizou os móveis, utilizou a imprensa estranxeira, as canles eh, de televisión por satélite para enterarse de que en carallo matase, matara a, a case 200 persoas en Madrid, estou falando dos atentados do 11M, non? claro que dende aquela toda a xente eh, eh, asumise o que eu teño escrito por, por, por activa e por pasiva, eh, eh, que é que naquel intre, naquel día, naqueles días, naqueles 72 horas, colapsou a esfera pública democrática. Colapsou directamente. Porque foi incapaz de, de en tres días inteiros simplemente decirle a xente unha verdade fáctica. Eh, en vez de desa verdade fáctica, mira, isto é un atentado, un atentado yihadista, pois inventase unha teoría da conspiración que non só non ten unha proa empírica detrás, sino que son contradictorias coa tese que están mantendo os voceiros ben por activa ou ben por pasiva, ben por decilo claramente os do goberno ou por unha posición que non di nada até que a xente saia a rúa movilizada por SMS. Non, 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 non é... É a primeira vez que as cibermultitudes aparecen no mundo occidental nunha xornada de reflexión. E quero lembrar que o 15M impide tamén que se desenvolva non, non unha xornada de reflexión, senón unha campaña electoral. Tes a uns representantes políticos que ven como antipolítico que a xente faga mítines. Mítin ven de encontro, de atoparse nas prazas a debatir. Se si nos estamos nas prazas, eles non poden estar facendo campaña. Isto, isto onde se viu? En España. É difícil dicer que temos que resgatar dos medios de comunicación do século XX. Eh, Dende logo, se atendemos ao último período, dos, as últimas dúas décadas, do, en fin, do 1980, dos 80, dos 90, aí xa está presente na literatura académica unha, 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 unha crítica total e absoluta á falta de función de servizo público. Non? Eh, por que? Pois porque ao longo do século XX o que vai acontecendo cos medios, coa media, cos medios de comunicación masivas, é que fundamentalmente transformanse dunha, de ser medios en fins en sí mesmos. Antes eran concebidos e, polo tanto, eran, eran legitimados como cuarto poder porque eran un instrumento de control, de control dos outros tres poderes. Non? e tamén do poder económico, quero decir, do executivo, do goberno, do legislativo, das cámaras parlamentarias e do judicial, dos tribunais. Non? Alén deses tres poderes da ilustración francesa, pois foise desenvolvendo un poder cunha economía, cunha autonomía e cunhas prácticas profesionais e, con suficiente autonomía como para decirle a un xuiz, a un gobernante ou un parlamentario ti es un corrupto, ti es un incompetente. E tamén facer o mesmo coa coa empresa privada, usted está pon o lucro privado por riba ou a custo de eh do ben común. Entón eh toda to, eh a fundamentación do dereito, a fundamentación da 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 legislación internacional e eh, dos dereitos humanos, a fundamentación do dereito da a, da liberdade de expresión e a ser informado pois era un pilar das democracias e das democracias que xurden sobre todo despois do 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 de Nuremberg, non? Despois da, da do holocausto, despois da, da da do desastre civilizatorio total. Pero é que despois eh, esas, eses, eses medios de comunicación convirtese nun fin en si sí mesmo, un fin en si sí mesmo que fundamentalmente é a expansión corporativa, a expansión multimedia. E é lógico, é lóxico, porque se un vive da publicidade, pois ten que ter moitas xanelas de publicidade, e tes que ter xanelas eh, para o público que lee, para o público que ve, para o público que escoita a radio, para o público local, para o público global, en fin, canto máis acumules, canto máis economía de escalafagas, máis pasta hai. E, literalmente, os medios de comunicación convirtense nun poder en sí mesmo, un poder que, ademais, contaxe os outros poderes. Entón, tes, eh, pois, presidentes pop, quero dicir, Sarkozy, Berlusconi, son xente pop, eh, figuras populares, eh, criadas, alimentadas, e eh, propietarias, en certo sentido, non de Berlusconi real, do que a do que o o o a cultura popular, a, en fin, unha persoaxe unha celebrity, unha celebridade, un famoso máis, non? Pero logo tes tamén os xuices estrelas, eh, daste conta daqueles macro xuicios que, que non levan en unha parte, pero que son todo, todo, todo unha posta en escea, e logo tes o esvaziamento total e absoluto das cámaras parlamentarias e dos parlamentos en mans neste país dos tertulianos. Non? Eh, as tertulias sustituen o que é o Congreso de Diputados. Claro. Eh, que tes aí? Pois tes unhas empresas que por unha banda, como son un fin en si sí mesmo, que queren é eh, unha expansión eh, corporativa, pois queren por unha banda facer favores políticos para que as políticas de, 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 en fin, de medios de comunicación lles favorezan esa expansión multimedia e por outra banda queren pasta. E, eh, claro, aquí o fin social esgotouse. O servizo á comunidade desapareceu e a xente fala do influxo da televisión e tal, bueno, a televisión é o primeiro medio que nace realmente como canle publicitaria, punto, claro, pois non era tanto que a televisión sexa mala ou boa, esta é unha televisión estupendísima porque ten unha comunidade, porque sabe para quen fala, para quen quere falar, en fin, é porque non é un obxectivo en si sí mesmo, non? Pero en fin, o que quero decir é que non hai que resgatar nada e non hai tampouco que reinventar nada porque o século XX, antes deste período de xeneración do que estou falando, tamén nos dá os Macrakers. non? Os Macrakers, Mac eh, Raker é o rastrelo, non? De, para... E o Mac é a merda, a, a, basoira, non? Claro, este é o xornalismo de investigación. Estábamos na crise dos, do, do 29, en fin, período entre guerras e tal, e aí a xeración perdida de novelistas eh, norteamericanos, precedentes dos dos Beatniks que logo veñen, da do novo xornalismo que logo vai xurdir coa contracultura, bueno, aí estaba, aí estaba o xornalismo como motor de cambio social, como presión, eh como contrapoder sabendo para quen, para quen estaba falando, saben, sabendo por que estaba falando e sabendo que eso non era nin pasta nin poder, senón precisamente o todo o contrario, contra poder. Entón, que ten que facer agora o xornalismo? Pois, utilizar os ordenadores, que son os, os son realmente os, os rastrexos que agora podemos, que, que, que podemos empregar e ir pola merda que, que, que provocou esta crise e que o becerro este, este, En fin, o becerro de ouro xa non dá, xa non dá de si, sí, xa non encandila e hai que ir aos pés do becerro de ouro, en fin, deses xatos, non? Para, para sacar a merda de ahí. E... e... o exponente máximo de todo isto, de contrapoder, de sociedade civil transnacional, que aínda non dá, ni siquera para, para albiscar a onde nos vai levar, é o Wikileaks. Clarísimamente. E logo, cando o Wikileaks transparencia total se xunta con outra personaxe, non non é do meu gusto, pero o meu gusto que non importa aquí, pero si sí é voceiro Baltasar Garzón, cando cando asanxe eh, se xunta con Baltasar Garzón, unha posta en escena tamén e tal, pero aí hai dous discursos que están que están se xuntando cun cun poder, cunha cunha potencialidade bestial. Un é o da transparencia global, os os novos cidadáns A cidadanía de alta intensidade, que di García Canclini, non? A, a, a cidadanía que, eu digo, se, se, se erixe en su xeito comunicativo de pleno dereito, sin pedirlle permiso a ninguén. Claro, isto neste país, é... claro, entrar na esfera pública sin pedir permiso a reverencias, pois, hai o que hai. É o 15M e é catalogado de antipolítico ou de prepolítico ou de votar a, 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 democracia representativa, en fin, ao lixo, non? Por retomar o que hai aí de Assange e Garzón, pois é ni máis ni menos que unha sociedade transnacional ocupándose de problemas posnacionales que, que superan con moito o que son os, as fronteiras, os limites, as capacidades de gobernanza eh, dun Estado nacional, é que un deles WikiLeaks di transparencia total e o outro vaie di e eh, xusticia universal. Aquí non hai crime de lesa humanidade que que sexa perdonado. Eh claro, a mídia condicional, os xornalistas, a profesión non está nin sequera alvis este debate, por iso polo que estou agora traballando neso e penso publicar sobre iso, non? idea fundamental é que o que era antes un, un, un cuarto poder e conxelouse, incluso utilizo esta metáfora, non? E, o que hai é unha edade de xelo e ben unha glaciación, unha glaciación da que só podemos sair pois meténdonos en, en buques rompexelos como é eh, Wikileaks, un buque, uns bucaneros, xente que se construíu a súa propia autonomía, veñen da encriptación, veñen dos, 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 dos orixes da internet libre, colaborativa e pensada como territorio de ben común en defesa da disidencia dos dereitos humanos. Isto é o que les construen a finais do 90, construen a súa propia illa de tartaruga, a súa, o seu propio por príncipe, en fin, os seus territorios de autonomía, e dende ali sacan, sacan as cores, sacan as cores ao emperador, aos seus voceiros. Eh, claro, isto é unha disrupción brutal, e non sabemos a donde vai levar nada disto, e hai moitas, moitas, moitas moitas cousas que lle imputar e criticar a Sánchez, pero a verdade, en comparación, en fin, en comparación aos erros de WikiLeaks cos do New York Times, a ollos de calqueira persoa ben intencionada, cun mínimo de mínimo, eh, mínimo de senso común, sabe ben que os hackers teñen dado unha torta, vamos, ben grande, ben grande, ben grande a suposta prensa de prestixo. Sí, sí, o peor, o peor do xornalismo é o dun xornalista é, é, ao meu entender, é quererse convertir en protagonista e en herói. hai unha crítica aí que lle facer a Sanx. É moi doado tamén facerlla, eh? É? é moi doado criticar alguén que arrisca, é, ten o proxecto que ten, eh, coloca o compromiso e o custo persoal que el colocou. Eh o peor, o peor do xornalista e do xornalismo é quererse erixir en protagonista. En protagonista de nada. Eh o xornalismo e isto o di moi ben, WikiLeaks ten como tarefa primeiro ir polos fillos de puta. Eh literalmente ser eh un Brad Pitt de balditos bastardos que non deixa a ninguén impune, que coloca a esvástica na fronte do poder non lexítimo, do, do fraude democrático, e, por outra parte, deixar que a humanidade que a humanidade escreva a súa historia, sobre todo que esa historia, cuidar que esa historia non seixa dos vencedores. Non? E, toda a espectacularización, toda a atribución destas dúas destas dúas facetas, non? Primeiro a de contrapoder, vixiante do poder, e segundo, narrador da historia cotidiana, da historia, non? Eh, toda a espectacularización destrue eses roles, non? O que ten acontecido con WikiLeaks e Assange é que a mídia ten xogado un xogo perversísimo, que calqueira que que estexa baixo foco mediático ten experimentado, non? Encántalles facer heróis vender heróis e logo filmar a súa queda, non a súa caída. Eh, bueno, isto que faceron, aínda peor que, que no caso de, de Julian Assange é o que teñen feito con eh, Bradley, antes Bradley Manning, agora Chelsea, non? Eh, que en sumisión antimilitarista, que a desobediencia civil dun rapaz de 22 anos que argumenta a súa desobediencia ao xuramento de técnico eh, militar cos termos de Nuremberg. Teño unha misión moral eh máis importante que facer se vexa convertido na historia dun desequilibrado como según algún deles proba a súa petición de mudanza de sexo, non? é inadmisible porque eses cinco medios e moitos medios máis viviron moi bons tempos vendendo esa información que un hacker e, pagou coa súa liberdade non? de todos os xeitos Manning é, é o símbolo é o símbolo de quen é capaz de hackear o sistema e ademais quere hackear a súa propio, o seu propio corpo. Non? É, eh, é o símbolo da, da, da xuventude que, das novas xeracións que impulsan as cibermultitudes en todo o mundo nunha, nun período de revolución cultural Eh, moi semellante ao que aconteceu nos anos 60 e 70, o que pasa que os que protagonizaron aquelo son agora voceiros de todo o contrario. E supoño que non aturan nin intelectual, nin emocionalmente a posibilidad de que alguén este facendo o que eles deixaron de facer hai tanto tempo. Non? Pero, insisto, Manning é, é, é o símbolo non? de toda esa rapazolada que hackea a democracia sabendo que o primeiro que tens que hackear é o individuo. o contrapoder actualmente está sendo exercido en rede. Ás veces, xunto cos xornalistas, moitas veces, a pesar dos medios de comunicación. Eh, vou intentar explicarme. Eh, collamos eh, o caso da corrupción. Neste país, eh, Todos os medios de comunicación condicionales están señalando unha trama de corrupción xigantesca no Partido Popular. Eh, terían que ter dimitido. Alguén teria que ter cesado. O, a peculiaridade da democracia española non é a corrupción, a ineficacia, eh, a perda de soberanía frente a poderes económicos, eh, internacionais, eso está en todas partes. O raro deste país é que aquí non inviten indios. Eh, eso, eso é extraño. Claro, eh, todo isto está baseado eh, nunha clase política e xornalística eh, que se arrogou, como falaba antes, o protagonismo da transición, E esa transición estaba baseada fundamentalmente no esquecimento e non hollar atrás non revisar, non rendir contas se si o xefe do Estado non rendiu conta ninguna por ser endominado por un dictador do rei para baixo ningún se si os señores que dirixían xornais do movimento eh, xornais incautados ao movimento obrero e eh, as forzas políticas republicanas no 39 non pediron perdón quen vai ter que pedir perdón? Cando o fusilamento de Puxantix todos os que barraron asesiño, etc, etc por que ian pedir perdón? Eran, foron sempre os primeiros demócratas Bueno, entón, quen está facendo aquí de contrapoder? Iniciativas ben pequenas, Cando sae realmente os SMS e se comeza a ver realmente algo de probas nos medios de comunicación? Cando Anonymous España, en xullo, uns hackers distribuídos, antes chamados gamberros, antes chamados, en fin, trolls, xente frikis, van e colgan todo, todas as contas do Partido Popular, na rede. Eh, claro, son un país analfabeto democrática digitalmente como este, pois ninguén dá conta diso. E ninguén me cella isto a nada. Pero hai moitos máis casos, en fin, Café Amjet, unha, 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 en fin, un medio de comunicación catalán, poñendo, pois eso, patas arriba, toda unha trama de corrupción xigantesca ali. Eh, As iniciativas, as iniciativas eh, están xurdindo agora porque antes houve un tecido social que, por exemplo, en novembro de 2003 eh, se automobilizou e denunciou unha marea negra, non sei se alguén se lembra, de nunca máis, do Prestige. Aquelo foi unha autoconvocatoria do tecido social dicindo pero que carallo está desdecindo que aquí non hai marea negra? Que carallo está desdecindo que non está descumplindo nin siquiera con, con, con os paliativos mínimos dun ecocidio? Eh, claro, aquí a amnesia non é, non é do 39, é de, é de aí menos dunha década. Por que? Porque toda esta xente, todas estas iniciativas de base, moi de base, nunca foron recoñecidas nesa esfera pública. E máis, foron baqueteadas, foron asoballadas, foron marxinadas, foron insultadas, foron... e seguen a ser. Pero, bueno, as cousas están trocando, e mudando moito. Dende hai tres anos este país, se alguén tibera o 11, vamos, en, en, en maio de 2011, non? unha amnesia destas totais, cando se urdiu o 15M despertar, acordar agora, diría isto que é, que cantos cantas décadas pasaron neste país. Porque eu penso que esta iniciativa para que estou agora a falar, pero moitas outras están recuperando un pacto, un pacto perdido que era do interlocutor mediático e da sociedade civil. E están, están facendo xornalismo, están facendo plataformas de novo debate, nunca se denunciou tanto os abusos de poder, nunca estivo tan claros os ollos de ninguén, pero nunca, eh? as corruptelas, en fin, é, todo para, para se felicitar e para se congratular un e olhar para diante, porque calqueira diría, estamos mil veces millor, ainda que todo este se caindo arredor, cai tres décadas, diría, que, en realidad é tres anos de nada, non? A ver, moitas das cousas que agora se fan a nivel de prototipado, a nivel de experimentación, en fin, a nivel moi, moi local, entrarán sí ou sí eh, no novo xornalismo, non? O, porque o xornalismo exerce, volta a xercer de contrapoder, mancomunado, ademais, de mancomún, eh, é dicer, costeado pola xente, non polas polos grandes capitais, ainda menos polos fondos de invención, ainda menos polos teus acreedores, como é agora, os bancos. Os vascos pasaron de ser acreedores neste país a seren propietarios dos grandes medios. Eh, claro, xa, non, aí non hai, aí non hai nada, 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 nada de espazo de contrahexemonía nin de crítica, non? Penso eu, ou ben pouco, Eh, entón moitas destas cousas van permear, cando eu falo de hackear o xornalismo é que o código do xornalismo está mudando, sí ou sí. Eh, entón vai permear como permeou eh a contrainformación, eh o xornalismo de investigación, de denuncia e crítica dos Macrakers dos dos anos 20 do século pasado ou do xornalismo de investigación actual, non? Agora, se, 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 se imos, se imos, eh, pensar, se, imos, se, se o debate é cal destas iniciativas ou que tipo de iniciativas van a tirar para diante, eu só podo respostar que aquelas que teñen tirado para diante en outros sitios aseguraron varias cousas. A primeira é unha independencia económica porque a independencia económica é o teu marxe de autonomía para non vivir de prestado, de prestado do Estado ou de voceiro das corporacións. Ainda ben, isto non ten nada que ver con máximos beneficios lucro inmediato, todo o contrario, sino cunha economía de subsistencia, de subsistencia mínima, porque o que realmente che dá Liberdade non é ter moitos cartos, sino saber que podes prescindir deles en calqueira momento para voltar a facer cartos nunha nova iniciativa. Esa primeira, sostenibilidade económica xusto, xusto, xusto no limite da supervivencia. Segundo, é da autonomía que un precise para desenvolver o seu traballo. Segundo, as dependencias políticas teñen que ser de comunidades concretas non poden ser e de comunidades concretas de actores políticos activos. Isto non ten e isto non está marxinando a ninguén, a ninguén, nin a políticos profesionais, nin a políticos ou activistas e militantes non profesionais. Está falando de que vai ser autonomía política, autonomía de discurso, vai depender de que ti teñas unha xente que vai costear, o teu discurso, vai por, por cartos, non son o único en España que está dedicando o que gastaba, os 400, 500 euros que gastaba o ano en xornais impresos, en iniciativas como esta. Non son o único. E esta nova... Esta, esta nova esta, esta, este, aquí hai que educar as audiencias. O, o libre non é gratis, todo o contrario. Todo o contrario. É carísimo. É carísimo. Entón, o que antes gastábamos en, en, fin, en pagar eh, suscripcións ou en pagar eh, exemplares, pois agora teremos que pagar por traballo efectivo, por ver ese discurso aí. Pero temos que ir máis alá, porque o xornalista xa non é o especialista, xa non ten o control do capital físico nin das... das, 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 das a ver como digo, nin, nin dos aparatos, Nin, das, nin, das, nin, dos coñecementos para falar na, na, esfera pública. Hai un concepto que se chama de tecnocidano. Calqueira xornalista o que vai ter que facer é trocar, trocar, mudar as súas axendas de, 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 de confidenciais, de, de, de voces especializadas, de, de, de informantes privilexiados, daquelas fontes de información que un tiña que andar eh, regando, como decían os xornalistas, vou regar as fontes. Entón, aí a facerlles a pelota, a comer os canapeses, a publicarlles unha notiña para, en fin. Todo isto está morto, todo isto está morto. E hai que mudalo por tecnocidano. Xente capaz de sacarlle as cores ao poder. Porque teñen o coñecemento específico, teñen a experiencia precisa para decir ti és un mentiroso. Isto non é verdade, é o que realmente importa, é este outro tema, ou o verdadeiro enfoque é isto. Víctor, San Pedro está falando tonterías, pois non sei, porque as radiacións en Fukushima coñécense gracias aos grupos de hackers, non só xaponeses, sino bastantes deles españoles, esa sí que é a nosa selección, que eh, agarraron contadores geysers, e dende aquela, E xa pasaron tamén tres anos, están mapeando absolutamente todas as illas de Japón e están colocando na rede información incontestable. Non sei, eh, alguén pode decir que todo isto é... Non sei, pequenas cousas. Falar de radiacións eh, nunha potencia como... Eh, en un desastre como o de Fukushima, nunha potencia como a nipona... É un desastre como Fukushima non é trivial, penso eu, penso eu. Ou o é xornalista é un activista da transparencia ou non é xornalista. Polo menos teria que ser activista da transparencia, a non ser que quera que ser o cancerbeiro ese, o gatekeeper que decían antes, non? que nunca se soubo nas facultades de que carallo falaban cando falaban de gatekeeper que era o que lle abría as portas ao poder, eh, facía así as genuflexións, ou era o que realmente lle abría as portas ao poder cando non quería ser visto, non? Te dicían que iso, a trivialidade aquela de que un ten que seleccionar e alguén ten que pechar as portas aos fluxos de comunicación. Mira ti, mira ti que gran teoría da, da prensa, non? E, do, e da profesión xornalística. Pois, insisto, o, o xornalista é un activista de transparencia ou non é, para empezar. Logo, se o, ti que, o que ti me queres dicir, eh, un xornalista pode, ser, pode se involucrar en causas sociais, e que se non se involucra en causas sociais da comunidade que serve, cale a súa función. Agora, esa involucración ten que ser a mesma que a do militante? Pois eu diría que non, e nunca. E aquí cito no libro, e aproveito para dicilo agora, ao gran subcomandante Marcos, a nosa, decía Marcos, non? eu teño que ser o sub. As armas e o conflicto voltan a un tolo, levante os extremos, non dá para, non dá para ver con perspectiva a trincheira, a trincheira non te deixa ver. Eh, un xornalista pode ser extremista? Non. Non, porque dende outro extremo xa non podes dialogar con todo o mundo que a túa primeira función, porque nin os recoñeces, estás tan lonxe, estás noutro extremo. Un xornalista ten que ser radical, e que ou é radical ou non o é, ou vai a raíces dos problemas ou fala de, en fin, de, de, de como vai vestido aquel, ou de si Sarkozy a Bruni se levan ben, ou si as Belinas de Berlusconi tiñan 16 ou 20 anos. É do que falan. Entón, un xornalista ten que ser un activista radical da transparencia non caer nos extremismos da militancia, mantendo unha autonomía que é o seu protocolo profesional. Ti tes que contrastar as fontes, tens que dar a todo o mundo a oportunidade de falar, tens que te retirar se é home como home, heterosexual como heterosexual, de dereitas ou crente como tal, do debate, te tens que apartar cun protocolo que te di xa escoitaches a todo o mundo, xa, xa lle diches a todo o mundo tempo para ser en escoitado. Eh, eso que é un exer exercicio máis de intersubxetividade que de obxetividade, de querer falar con xente diferente, con suxeitos diferentes, pois é o exercicio cun ten que facer con protocolos profesionais que non lle competen a un, a un militante, a un militante, non? Ainda menos un representante político. No? Eh, a min gostame moito citar a Nahuat, que, que foron a xente que, que tiña un portal de contrainformación potentísimo en Túnez, cos que colaborou moito o Wikileaks, e que foron os que realmente se cargaron o goberno do corrupto este ben ali, e toda a súa trupe, no? que din que non somos objetivos, pero non somos neutrales. Unha vez que ti escoitas a todo o mundo, ti non podes tratar a víctima e o victimario a ver dúo igual, por favor. Pois a verdade é que todo está fatal. Todo está fatal cando un pensa nas institucións e nas organizacións que poden influir e axudar ao xornalista e non pensa nas persoas que, que, que eu penso que tamén hai que pensar niso, non? A ver, neste país, por exemplo, un pensa, asociacións profesionais. Este país é o único que ten unhas cousas que se chaman asociaciones de prensa. Os últimos modelos de sindicato vertical do franquismo. Está Pedro J e está xente que agora está despedindo, o autonte despediu. Está Cebrián, cos seus 12 millóns de euros de plusvalías, e os 340 redactores que podía ter contratados con eses cartos durante un ano enteiro pero que prescindiu delos, deles. Por ser, certamente, como ele decía, a xeración dos 68. Non? Mais explícito non se pode ser. Como a purga económica se solapa cunha purga ideolóxica clarísima. Non? E entón, un pensa en asociacións profesionais, e digo, non hai, si hai exemplos magníficos de algún sindicato e de algunha coordinadora de sindicatos de xornalistas que foron, por exemplo, os únicos que daban cursos de reciclaxe profesional e protección legal realmente aqueles que estaban aí partíndose, en fin, as costas, non para sacar adiante algo. Segundo, empresarios, bueno, pois xa temos, vimos dun país no cual aquí o que era empresario de prensa eran os construtores, fundamentalmente da prensa local, por, por, por un exemplo, e os outros os voceiros dos grupos mediáticos que axudaban a chegar a, a unha maioría absoluta e logo recollían as, os beneficios da política esa mediática, de expansión mediática. E logo un pensa nas facultades de xornalismo, eu sinto decilo, non hai cousa máis obsoleta que, que, que iso, eh, non quero facer eh, demasiado, demasiado sangue aquí porque poderían correr eh, ríos de sangue, non? realmente. Eh, dubido que sirvan realmente para pensar a profesión que debía ser o primeiro, que debían de facer, repensar. Eh, para que a quen serve un xornalista, logo ven todo o demais. Agora, por exemplo, están empregando as novas tecnologías exactamente igual que como as empregaron no meu, na miña xeración. E algo que tamén falo moito no libro. Non? Eh, a nós que rematamos a carreira nos anos 90, eh, éramos os primeiros que andábamos con computadoras. Incluso pasábamoslle esos apuntes aos profesores para facerles a pelota, poñer bonitos os apuntes do profe. Facerles alguna proxección, así, tal, nin, nin powerpoints, procesábamos textos e con eso xa estaban contentísimos. Cando chegamos aos medios, o primeiro que nos dixeron foi estupendo, estupendo, sabe desde computadoras, a maquetar, a maquetar o xornal e a facer infográficos. Claro, que coincidiu coa Primeira Guerra do Golfo. Eu aínda lembrarei como os xornais se encheron, non? de dispositivos de bélicos e mapas eh, fascinantes da gran mentira, da primeira ocupación de, de Irak, na segunda folha de 2004. Agora está todo o mundo flipando con a visualización de datos. Pero, señores, se, os da, se a visualización é o último, o importante é a calidade deses datos. Quen dá eses datos? Quen está producindos? E que sentido lle que queres dar? Bueno, pois máis unha vez a facer cousiñas bonitas, gráficos non sei que, interactivos, en fin, a marear a predir. Cando unha computadora é agora a, a guitarra de Woody Guthrie, This machine kills fascists. Esta máquina mata fascistas. Esta, ma, esta máquina mata segredos, como di, en fin, magnífico, magnífico, é o título dun magnífico libro, o millor libro que eu coñezo sobre estas cuestións en inglés. This machine kills secrets, no? esta máquina mata secretos. Por qué? Pois pues porque a rede, a rede, até hai uns anos, até precisamente que comenzan as denuncias de Edward Snowden, era unha esfera de contrapoder de mil pares de narices. Era unha esfera de autonomía impresionante. E dai daí todo o sistema de vigilancia corporativa e estatal, ¿no? Que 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 pesa sobre nós. E que ainda así podese sortear e podese dar a volta, por suposto, se non o autoritarismo benevolente nas supostas democracias e o neototalitarismo en outros países vai, vai avanzar. hai outro perigo que, que eu penso que hai que conxurar ou que polo menos hai que ver non? desde un ciberrealismo que eu, que eu tento practicar é, é moi difícil é, ser realista en cuestións tecnolóxicas porque nas tecnoloxías proxectamos si sí ou si sí sempre os nosos medos e as nosas ilusiós é imposible ver a tecnoloxía en si sí mesma se non é cos proxeccións que un fai sobre ela non? pero bueno, dentro dunha, dunha postura ciberrealista que non cree no determinismo senón que pensa que as que as que as que as consecuencias dunha tecnoloxía teñen que de, eh, derívanse dos usos sociais e dos usos eh, e dos usos institucionais que se fan diso, que é o que a xente fai e que é o que as instituciones fan con esa con esa tecnoloxía e que determina as as súas consecuencias. Bueno, hai que hai que loitar tamén contra eu penso contra o ciberpesimismo tipo Morozov que di, "Dios mío, estamos todos vixiados." Porque, claro, isto isto é o rollo do, do intelectual crítico de sempre. Claro, ti és o único que escapa, hai que medo que me das, encima eres moi, moi funcional con todo ese sistema de vixiancia corporativa e estatal, porque, como mínimo, como mínimo, ou calas ou te sometes á corrección política. Entón, non hai disidencia ningunha, e claro, para que nos quiten o medo, pois imos ao contacontos do, do Morozov e outros agoreros, e aí, pois, hai que medo que medo, e para paralís para lis. En fin, a mesma teoría crítica dos medios que non levou nunca a ninguna parte, senón a insultar a xente que veía a televisión ou insultar ao xornalista burgués que traballa como correa de transmisión do poder, en fin, a non participar na esfera pública, a renuncia dunha actividade discursiva cidadana merecedora dese, dese, dese nome. Non? Logo, por outra banda, están os outros, e, e desto participa moita xente nova, moitos supostos hackers, non? É a utopía desta digital de que non hai mediacións. Non fai falta ningún tipo de mediación. Non queremos representantes políticos, ni queremos xornalistas, non nos valemos por sí mesmos. Bueno, les sí, pero a meirante parte da poboación non. A meirante parte da poboación non ten os coñecementos técnicos, nin o control sobre os usos tecnolóxicos que les teñen. Se si falan dende a prepotencia, falan dende a insolaridade de da idade, polo menos que sexan conscientes desas, desas mermas no seu discurso. Non? Porque é obvio, é obvio que o xornalista é imprescindível en número e en calidade máis que nunca. Porque son moitas as comunidades que precisan alguén que actúe de catalizador. De catalizador é, como na química, na física, e volto de novo a citar a Sánchez, que é fundamentalmente un científico, non? Que é iso? É unha sustancia que tipos para que haxa reaccións. Reaccións no medio ambiente. Un catalizador colocas esa sustancia, entón acontecen cousas. Acontece discurso, que é o que ten que xerar un xornalista, acontece un debate, un debate sobre cuestións de interese desa comunidade, partillado con esa comunidade, participado en man común con esa comunidade, que tenta ser o máis inclusivo posible e polo menos, polo menos acadar as denuncias, expor as denuncias máis urxentes e expresar os consensos máis básicos desa Claro, isto é unha tarefa que non pode facer calqueira, e menos aínda un hacker que só controla ou controla fundamentalmente de tecnoloxía e código. Para isto hai que saber de comunidades, para isto hai que ter un contacto constante E hai que ter un protocolo profesional moi, moi desenvolvido, alén dunhas capacidades técnicas que non, que non estamos dando nas facultades. Non? Entón, eu penso que, que, que está vindo a, a de, de ouro do xornalismo, que está, que está borbollando o xornalismo por moitas partes, ás veces, insisto, nas medios e nos profesionais que se autodenimean como tales, outras veces deses medios colaborando case sempre con comunidades de tecnocidanos e de xente que está presente na rede e outras veces por xente a mater. Agora, o debate vai para longo, eh? vai para longo porque unha das últimas consecuencias de Wikileaks é eh, determinar quen é xornalista e quen non é xornalista para aplicar ou non a legislación antiterrorista da Patriot Act. Nesas estamos. A semana pasada era o debate profesional en Estados Unidos e as conclusións provisionais son terribles. É xornalista que que cobra ou que paga por selo. Vou ser máis explícito. Aquel a quen lle pagan por ser xornalista nun medio de comunicación pode ter dereito a librarse do Guantánamo da esquina. Ou aquel que está pagando nunha facultade de xornalismo. Eu penso que a consecuencia de todo isto é que toda a universidade, toda a facultade de xornalismo que non teña un buzón tipo WikiLeaks de denuncias ou un taller de xornalismo colaborativo que dé acreditación, pois a xente que está traballando na esfera pública non merece o nome de facultade de comunicación. A nova cidadanía, a cidadanía... Eu odio a, a expresión empoderamento, non? A min gostame máis o de poderío, é máis de camarón, é máis de camarón da Illa, claro, de, de flamenco, non? O a xente que ten poderío cidadán e que o expresa como tal, comunicativa políticamente, está pedindo dúas cousas, como novo suxeito, transparencia e participación. Por que? Porque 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 ten, porque ten un capital físico, un capital intelectual e unhas destrezas que que lle permiten podelo podelo expresar como tal. Entón Está en cernes todo o que falábamos do xornalismo e, en realidade, unha reconversión dun sistema, dunha nova institucionalidade. Dunha nova institucionalidade. Si o, si o xornalismo ten que pasar a ser unha peza, unha peza eh, fundamental do novo cuarto poder en rede que falaba antes, eh, pois os políticos teñen que ser, por exemplo, os xestores administrativos, teñen que ser, eh, que diría eu, capitáns, eh, comandantes, eh, como lle queras chamar, xente que dirixa as equipes de cidadáns que queren desenvolver o Código Democrático, que queren, que queren participar nas políticas públicas, ben sen, ben a nivel de propostas, ben a nivel de fiscalización ou de implementación e desenvolvimento desas políticas. É obvio que necesitamos menos representantes e máis delegados, menos figurantes e máis compañeiros de CEA ou directores de CEA. É obvio que necesitamos menos discursos e menos alocucións e máis representación conxunta e máis discurso compartido. Entón, que experiencia tiven eu de todo isto? Pois, a máis potente, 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 quizáis foi eh, o ter que dar, ter que pôr a cara por, unha, por un proxecto autoxestionado que se chamou, e que se chama ainda, la tabacalera de, de Lavapiés, que, que, en fin, que levábamos nos, eh, nos quere dicir o bairro, que levaba unha asamblea, eh, que un grupo promotor do que eu me sinto moi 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 gratificado por ter participado en el, pois me escolleu para que dese a legitimación académica, como son catedrático, pois quedaba ben frente ao Ministerio de Cultura que que alguén deixase así, ali a súa tarxeta profesional e dese a cara Por, por unha xente que estaba facendo bairro, que estaba facendo cidade, que estaba facendo cultura e que tivo pois, como ten todo, como ten toda a institución e como ten todo o proceso social, o seu período climático, e, e os seus vals, e, os seus decesos de actividade, agora está moito máis replegada no que é unha, unha, unha laboura, unha tarefa de cuidado do ben común máis bairral, porque, claro, a crise pois non deixa moita xente con tempo nin con recursos como para se adicar ao ben común en termos artísticos e agora o ben común que prima pois é a fame e os recursos sociais que están chegando a niveis en fin, de, de, de terceiro mundo, no meu bairro de Lavapiés. Non? Eh, pero, claro, eso foi, iso foi, foi unha experiencia moi, moi interesante porque me puxo en contacto eh, cun ministerio que, aínda que criticábamos, e precisamente os hackers da tabacalera foron os máis activos en denunciar a lei Sinde, entón ela ministra e tal, pois ela entendeu. Entendeu que ela non podía deixar aquelo como plató para os seus amiguinhos de Hollywood, e que non podía facer determinadas cousas, e aínda máis, aceptou toda toda crítica brutal que hacktivistas Madrid e os hacklabs que que tiñamos arredor do Patio Maravillas e tal, lle metimos, toda a caña que lle metimos aguantou. Quere dicir se hai unha nova hai unha nova hai unha nova, hai unha eu penso que hai tamén un novo perfil de sector e de representante político que dende logo funciona cunha relación máis de horizontalidade e colaborativa que de jerarquía ou de mando, ordeno e mando, non? E, bueno, si insisto, se si o futuro vai ser de democracia e non de autoritarismo benevolente ou neototalitarismo, pois terá que vir das alianzas eso, dunha cidadanía de alta intensidade, cun representantes mediáticos, xornalistas que saiban o que é o seu papel máis de interlocutor que de ventríloco ou de representante ou de voceiro, e uns, e uns, e uns políticos e xestores que admitan que, que a democracia é, sobre todo, un punto de partida, e nunca de chegada, e que, sin a xente, sen a participación, sí ou sí, o poder corrompe, o poder non compartido corrompe de todo, de todo.